Aparatos para nutrición. As persoas realizamos a función de nutrición, que consta de 4 procesos que leva a cabo o noso organismo mediante os aparatos e órganos especializados que se mostran neste debuxo. Un destes procesos da nutrición, quizáis o máis evidente, é a obtención de substancias nutritivas. Para conseguilas, temos que beber auga e inxerir unha gran variedade de alimentos. O noso aparato dixestivo encárgase de transformar os alimentos mediante a dixestión. Así, pode obter deles as substancias nutritivas e levalas ao sangue. Outro dos procesos da nutrición é a obtención de oxíxeno. Disto encárgase o noso aparato respiratorio, que pode tomar aire do exterior, extraer o oxíxeno que contén e trasladalo ao sangue. Unha vez que os nutrientes e o oxíxeno están no sangue, o noso aparato circulatorio encárgase de transportalos a todas as células do corpo, que os utilizan para obter enerxía e para constituir as nosas estruturas. Esa actividade celular fainos estar vivos, pero produce substancias de refugallo que hai que eliminar. O aparato circulatorio recolle eses residuos celulares e lévaos ás partes do noso corpo que son capaces de expulsalos. A excreción ou expulsión dos refugallos, o proceso final da nutrición, lévase a cabo, por exemplo, no aparato respiratorio, que expulsa dióxido de carbono, no aparato excretor, que expulsa refugallos en forma de orina, ou nas glándulas sudoríparas, que os expulsan en forma de suor.